A 1000 metros de altitude, o Monte Galego transfórmase cando chega a tormenta de neve. O vento corta a respiración, o silencio vólvese espeso e a paisaxe desaparece baixo un manto branco. Pero neste escenario extremo, os garranos, os cabalos salvaxes de Galicia, saben perfectamente que facer. Lonxe de fuxir en desorde, o grupo reorganízase. As eguas adultas forman un núcleo compacto arredor dos poldros, colocándose de costas ao vento. Os seus corpos actúan como un muro vivo que frea o frío e a neve. Cada movimento está medido, gastar enerxía innecesaria, pode marcar a diferenza entre resistir ou sucumbir. O semental mantense alerta, desprazándose lentamente arredor do grupo. Non busca refuxio inmediato, primeiro avalía o terreo, a intensidade da tormenta e a dirección do vento. Se existe unha vaguada, un bosque próximo ou unha ladeira protexida, o grupo moverase cara alí pero só cando sexa seguro. Baixo a neve, os garranos escarban o chan cos cascos para topar a erva seca. É un comportamento ancestral, herdado tras séculos de adaptación a estes montes. O seu pelame invernal, espeso e illante, permítelle soportar temperaturas baixo cero sen apenas perder calor corporal. Mentres a tormenta arrecía, o grupo permanece unido. Non hai pánico. Hai resistencia, experiencia e cooperación. Cando a neve cesa e o vento se calma, os garranos póñense de novo en marcha, deixando tras de si pegadas profundas sobre o branco.